Ah, es que esto no. O voceiro de Inta, Rexedor Chantadino, aseguraba que a suba de taxas é algo imprescindible para cumprir co plan de axuste. Fixos unha actualización por parte dos servicios económicos e debido un pouco a situación económico-financiaria do Concello, bueno, pois vémonos na obriga de facer esta revisión de taxas un pouquiño alza todas e concretamente a da taxa de lixo que estaba previsto con un 41% de subida, bueno, nos levábamos un pouco, por así decir, un as na manga para intentar quitalo por unanimidade no pleno, e o as que levábamos era en vez do 41, pois facerlle un 30%, non? E ao final, bueno, pois coincidimos os concelleiros do PP e os independentes, que bueno, pois sumamos a cantidade de 8 e quedámonos con esa porcentaxe do 30, que temos que decir o seguinte, non? Si a anualidade deste ano pois non sale ben, esperemos que sí, e a do ano que ven pois tamén, a poder ser non o subiríamos para o ano, pero hai que ser sinceros e decir que si con esta subida que se lle dá ahora, que é bastante fuerte, por así decirlo, pero si nos viramos na obriga de facer yo outro tramo de o 10% ou 11% acumulado co IPC do 2013 para o ano, pois teríamos o que facer tamén. Esperemos que non suceda así. E o que está claro é unha cousa, para non ter que estar tocándolle, bueno, pues as tasas e a subida de impostos, o que hai que facer tamén é unha reducción de gastos tremenda, non? Por lei, os servicios non deben nin dar pérdidas nin beneficios. Indudablemente na recollida de lixo, e desde que se empezou co tema de Sogama, a recollida de lixo, si se lle repercutira directamente todo o que con o gasto que ten aos cidadáns, sería muchísimo, muchísimo máis grande, non? Pero coido que prácticamente todos os concellos aí, pues, en vez de estar cumprindo ao 100%, pues, o que se fai é de outro tipo de recursos, de outro tipo de, digamos, de ingresos, pues, facerlle frente ao desfase que che deixa a recollida de lixo. En canto á recollida no rural, o voceiro de Inta fixo estas declaracións. Que no medio rural que nos estaba a correr, cosa que non é estritamente legal tamén, pois a partir desde o ano 2013 sí que vamos a cobrar, e en vez de cobrar como se fai co recibo da auga no núcleo de Chantada, pois no medio rural van se establecer dous recibos, un cada 6 meses, que serán en torno a, me parece que, 12,50 máis a repercusión do ano anterior, que serían, antes eran 18, 9 e 9, pero en realidad serían un 50 cada mes, non? Pero aprobouse con esa, digamos, modificación de cada 6 meses, entonces estará asegurando, pues, alá polo mes de xuño, xullo, por primeira vez a recollida de lixo no rural, e, insisto, serán 12,50 do ano 2013 máis 9 que se llevan a repercutir dun semestre do ano anterior, os dous recibos do ano que ven, e a partir xa do 2013 serían, pois, os 12,50 máis o IPC correspondente do ano anterior, e só dous recibos que, sin ese incremento. Tamén se aprobou o ICIO e as taxas urbanísticas. O ICIO, que é o imposto de construcións, que, bueno, pois, por desgracia, cada vez fanse menos, e pásase do 2% ao 3%. Isto, para explicarnos, sería, pois, eu fago unha obra de 1.000 euros, en vez de pagar 20 euros, estaría pagando 30 por esa licencia, non? E, pois, establecese tamén unhas tasas urbanísticas que serían, bueno, pois, para todo tipo de arreglo de papeleos, e vamos a supoñer que, pois, eu quero facer unha fosa séptica no medio rural, e nunca podría presentar un proxecto dunha fosa séptica con 300 ou 400 euros, como mínimo, e o que está, digamos, estipulado por o Colexio de Aparejadores e Arquitetos, é que, como mínimo, pues, creo recordar así de memoria, unha fosa séptica debería costar en torno aos 1.150. Pode ser millor, costaría máis, pero que se vai cobrar por a fosa séptica, bueno, pues, con un arreglo a esas 1.150. Habría así digamos, unha serie de obras que levarían un mínimo para cobrar ese tipo de tasas. O que non se tratou no pleno foi o levantamento do reparo que o Servizo de Intervención presentou aos gastos farmacéuticos dos funcionarios do Concello.
Non se falou deles porque, digamos que desde os servicios de intervención se nos reparan, entón estábase facendo dunha maneira que non é lóxica, non? Entón, antes de pasar a pagar o concello a porcentaxe que lle corresponde, primeiro terán que librar os funcionarios a parte que lle corresponde e non estar o concello pois, facendo disminucións en outras cousas, non?